O comercio tradicional de Boiro será homenaxeado nas festas do verán. O Concello publicou unha nova edición da revista Folía na que se recolle o programa destas celebracións e a historia boirense. O Centro Social de Boiro acolleu a noite do venres a presentación da revista Folía, unha nova edición desta publicación que se edita de forma anual polas festas do verán. O alcalde do municipio, José Ramón Romero, recordou que se trata dun elemento único no que se deixa por escrito parte da historia de Boiro. Non só contempla o programa das festas, senón que tamén garda parte da nosa historia. Temos artículos de opinión, información comercial, das empresas, non? E tamén todo está desglosado aí todas as actividades de cada día das festas que vamos a ter dende o día 3 hasta o día 8 e tamén, a información do colectivo homenaxeado este ano, estos valientes, non? Que ter tantos anos un negocio aberto que está caendo, pois eso é ser de valientes, non? Xa que este ano o comercio tradicional de Boiro será homenaxeado nas festas do verán. Nesta edición, debaixo do título escribiuse Memoria, Cultura e Comunidade, xa que se trata dunha revista que engloba moito máis que o programa das festas. Eso fala esta revista, de memoria, de cultura e sobre todo de comunidade. Entonces, a comunidade de xente que participa en esta revista sodes vos, entonces por iso estou especialmente agradecido de que estedes hoxe aquí. Temos un artigo moi bo que vos recomendo de Tomás Estévez, que é o gerente da AVE, sobre o programa este de Somos Boiro que ten a AVE e sobre como o comercio local e apoiar o comercio local é facer comunidade tamén. E como di el aquí moi ben no libro, como os comercios e as tendas tamén son sitios de sociabilidade, sitios no que nos xuntamos, nos que falamos cos veciños, no que lle compramos aos veciños porque despois os veciños nos compran a nós. Entonces todo eso que supón o comercio local fíxonos pensar que podían ser os homenaxeados este ano. A Concelleira de Cultura de Boiro, María Outeiral, recordou o que significa para ela as festas de Boiro, que as vivía coa familia, e afirmou que para min é un soño poder facer e realizar e organizar e estar detrás das festas de Boiro. Nunca imaginei, sempre me imaginaba pois con cousas, non? Con que vas a facer de maior, pero sí que a verdad que poder facer as festas para min é un orgullo. E non solamente pola programación, sino por eso que digo, por eso que significa a unión da familia, a unión dos que están fora, non? Miña irmán Olga, que está fora, que leva moitos anos, sempre viña nas festas de Boiro. Para nós era, para min era a miña irmán maior, ao final, se cría, non, cos seus irmáns. Polo que fixo fincapé nos reencontros familiares que se producen nas festas, destacando que o máis importante. Quería deixar pegada do que significan as festas, non só as orquestas, sino esa unión entre os que están fora por as circunstancias da vida e que veñen a pasar as festas non só para bailar, sino ese reencontro familiar. Para min é importantísimo todo eso e, sobre todo, haber podido cumplir un deses soños que ás veces son inalcanzables e para min estuvo na miña man ou está na miña man, que é poder realizar as festas de Boiro. Ao longo da presentación da revista Folía tamén se afondou no proxecto da Cruz Vermella local sobre a memoria, a comunidade e a transmisión de coñecementos entre xeracións e sobre as parroquias. Por iso ten moito sentido que forme parte da revista das festas grandes de Boiro. Dende o Departamento de Educación do Concello, tiñamos moi claro que queríamos levar a cabo este proxecto interxeracional nos centros educativos, no que as novas xeracións puidesen aprender das persoas maiores de Boiro que tantas veces quedan esquecidas. E gracias a Natalia e todas as persoas que forman parte da Cruz Vermella dun xeito ou doutro, que levan anos traballando con elas nestes talleres de memoria, puidemos facelo realidade con tanto cariño e dedicación. As festas do verán non faltan nesta publicación e este ano desenvolveranse do 3 ao 8 de xullo. A lectura do pregón a cargo este ano do comercio tradicional de Boiro realizarase ás 10 da noite na Praza de Galicia o primeiro día das festas.